Por certo, rapaces, por certo, este ano non vai haber discusión. As nosas vacacións serán un sitio espectacular. Pero imos deixar a decisión en mans da ciencia. A inteligencia artificial ben usada pode ser útil. Eu estou farto de tanto discutir, preguntémoslle ao chat. Ten millóns de opinións e recomendacións. Boa tarde, chat. Os meus amigos e eu queremos disfrutar das vacacións das nosas vidas. Queremos ter unha viaxe increíble, pero temos exixencias. Pode recomendarnos unha boa cidade tranquila e barata onde ir? A resposta é Lugo. Tamén queremos que sexa un lugar onde se coma ben. Iso é importante. A resposta é Lugo. Tócame. Chat, queremos un sitio que, ademais desas características, ofreza cultura e patrimonio. A resposta é Lugo. En natureza. Que haxa moito verde, moitos lugares naturais. Porque se imos moitos días, teremos que ver moitas cousas. Perdoa que me repita, pero a resposta é Lugo. Mira, chat, ademais queremos que sexa un sitio no que se poida bailar, atopar o amor e pasar un momento de felicidade cos meus amigos. A resposta é Lugo. Unha cousa, chat, Non é preciso que remate esa pregunta, a resposta é Lugo. Botade un ollo. Para Lugo? para Lugo. Para Lugo. Para Lugo. Para Lugo!